Ola, que tal? Benvidos a unha nova entrevista en Diario da Arousa. Hoxe temos con nós a Yanira Amoedo, que é membro da directiva do Cineclube Entre Cortiñas da Illa da Arousa. Bos días, Yanira. Bos días, María, grazas por convidarnos a este espazo hoxe aquí. Gracias a ti por vir. Sí. Bueno, o Cineclube naceu hai un ano aproximadamente para cubrir este baleiro que había na Illa da Arousa. Tanto cinéfilo tedes ali na illa? Pois a verdade é que isto foi realmente eso, vai facer un ano en abril que empezamos a proxectar e todo iso, pero realmente nos organizamos en novembro de 2023, bueno, pois un grupo de xente que estamos asentadas na Illa da Arousa e entonces, pois bueno, organizámonos e empezamos a crear este cinema. Realmente, pois, penso que hai bastante persoal con grande, non sei, pois ao mellor ganas de cine ou que necesitaba como algo máis cultural, non? E ao final a resposta foi maravilla, vamos, a verdade que sí. Estades contentos? Estamos moi contentos. Como foi este ano? Porque supoño que fostes pouquiño a pouco pois medrando en socios, en xente que se achegara ás vosas proxeccións. Sí, realmente empezamos con bastante xente, que a verdade que non contábamos, pois ao mellor 80 personas ou así. Despois, pois fomos ao mellor, pois despois a 40 ou máis ou menos de xente que viña a ver as proxeccións e aí nos mantivemos, sabes? É que estamos entre os 40 e 60, contábamos con 15 ou 20 e ao final pois a verdade que estamos acabando un moi bo acollemento. Sí, moi ben, estamos moi contentos. E cada canto proxectades, máis ou menos? Pois intentamos proxectar todos os meses, entonces organizámonos para facelo cada xoves, dependendo, ao mellor despois tamén proxectamos na fin de semana, que algo fora, pois, por exemplo, traballamos con embaixadas e entonces pois facemos un ciclo pois referido con ese país e despois se hai algo pois interesante, documentais ou algún pois director que quere facer unha presentación de cine ou do seu propio proxecto, pois pode ser en fin de semana ou intentamos adecuar todo para eles, sí. E onde proxectades, como se pode asistir? A entrada creo que é de balde, pero non sei se hai que ser socio do Cineclube, como é? Pois a entrada é de balde, sí, por agora estamos con esa dinámica e realmente despois podes asociarte, se queres, por 15 euros ao ano. Entonces, pois, bueno, facemos pois en redes ou mediante agora WhatsApp, pois, para que sexa socio, pois pode ter máis información máis directa, pero que non é obligatorio. Entón, pois, bueno, eso, unha cuota, pois, ao ano, de 15 euros, que está moi ben. Está bastante ben, sí. E onde o facedes? Pois facémolo no Auditorio Illa da Arousa, que a verdade é que gracias ao Concello da Illa, a parte de cultura, que realmente pois tamén nos dá como ese apoio tamén para poder levar a cabo as pelis ali, e eso, no Auditorio Illa da Arousa, que é perfecto, ten un sonido genial e a pantalla, pois xa, maravilla. E que tipo de películas proxectades? Por supoño non serán as típicas comerciais que podemos ver en calquera cine. Non. Traballamos por embaixadas, entonces pois solicitamos, damos un correo para ver que listaxe de pelis nos poden pois eles mandar e nos de aí seleccionamos tamén, ou eles tamén nos dan pois un consello, pois esta película que podes ver, sabes? Tamén nos axudan. E despois tamén traballamos con institutos, Instituto Camões, o Goethe, o francés, entonces tamén aí pois pesquisamos cousiñas e, bueno, senón, pois nós facemos unha propia listaxe e valoramos-nos nas propias casas tamén, sabes? Pois esta peli me gusta, ou, bueno, de aí tamén sacamos información, pero sempre pelis bastante importantes e que non están comerciais, claro. Claro, que non se poden ver en ningún outro sitio, senón ali, non? Que son difíciles de que a xente poida chegar a elas se non é a través de vos. Eso mismo, sí. O sea, que entendo que tedes moito traballo de xestión, non? É moi complicado ou algunha se vos complicou moito para conseguila? Pois sí, porque detrás, a ver, que somos un grupo de xente, que eu son aquí a ver a cara visible, pero somos como 8 persoas xestionando pois para levar a cabo unha proxección pois todas as semanas que require traballo tamén, pois contactar co que sexa por a peli, cartéis, pois redes, todo. E nada, eso, o que facemos pois xestionar. Hai algunhas
propostas que, sí, depende de que onde metas un pouco o pé, non? Realmente quixemos contactar con Brasil unha das propostas e pois non tivemos resultado, non? Custa moito a veces achegarse a certos sitios, non? E, por exemplo, con Colombia, a Embaixada de Colombia, tivemos unha resposta fantástica, tanto que así que viu a embaixadora, bueno, a embaixadora, bueno, a que está en Madrid, que leva un pouco ese cargo, María Andrea Torres Moreno, e ela chegouse hasta Illa de Arousa porque quería participar nesa proxección. E a verdade é que, pois, eso tamén agradece moito que veñan. Son pelis moitas veces de outros países, que tal a acollida teñen aquí, pois, pelis eso que me falas, de Colombia ou de outros lugares? Pois teñen moi boa acollida, porque aparte o que tamén leva isto é pois a ver outras visións do mundo a través do cine, non? E que a veces temos moitas cousas parecidas. Con Colombia, pois así foi, sabes? Os documentais hai cousas que eran máis duras, pero outras que eran como vivencias moi parecidas, culturalmente, non? Entón, eso, abre unha xanela tamén a outras visións do que hai tamén por aí, claro. Supoño que outras maneiras de facer cine, porque mellor estamos moi acostumbrados a ver películas de Hollywood, que son todas feitas, ¿no? Pois ABCD, e ver outras películas feitas de outra maneira, non? Sí, pois eso, cun traballo, pois eso, social, ou outras pois son pois máis interesantes ou máis cultas, non? En blanco e negro, que, bueno, que te fan ver, pois, eso, moi interesantes para o público e para nós tamén, porque tamén a veces descoñecemos o que hai aí, non? Claro. Recordas algún en particular que mellor a xente tuvera unha resposta especialmente que dixera moita xente esta peli como nos gustou, así, que vos dean ese feedback, non? Sí, pois sí, eu creo que con as que máis tivemos un feedback moi chulo foi con Colombia, porque aparte do color que ten a propio filme, eu creo que tamén se viran reflexados coa música, bueno, hubo moi boa resposta, bueno, ou iso creo. Despois, ao mellor pode haber outras que sí que tiveran moi boa acollida, pero con Colombia podo dicir que a xente saliu moi contenta. Sí, eu creo que se viu moi reflexada e ao mellor tamén a nivel social tamén lle tocaron un pouco, non? E a ti, a nivel particular, algunha que te chamara especialmente a atención? Pois sí, teño que dicir que a primeira de Colombia, que é Jericó, que é dun pobiño que é en Colombia, pareceume preciosa, porque me recordou moito eso, as nosas culturas, moi parecidas na forma do traballo, e despois que puñan moito a muller no centro. Entonces era como un grupo de 7 mulleres, que cada unha tiña unhas vidas moi paralelas, pero diferentes. Entón, pois a nivel de traballos, de cultura, de quen puido asistir a educación ou non. E entón aí eu que pudo ser de unhas das que máis me tocou. A parte de unha do Instituto Goethe, que Alicia nas Maravillas, que tamén me pareceu moi chula. Eso, Alicia nas cidades. Eso. Apuntador, temos apuntado. Sí, porque tiña na cabeza e agora Alicia nas cidades. Que tamén me pareceu moi bonita, porque era unha nena e pois con esa inocencia, unha peli en blanco e negro, e despois un pouco a color. Non sei, pareceume tamén unha peli moi interesante, non coñecía e sí, pode ser que as que máis... A ver, todas te levas a algo, non? Pero sempre hai algunhas que te moven máis. E que tipo de... Cal é o perfil da xente que acude ás proxeccións? Pois mira, normalmente temos de idades comprendidas entre os 30 e os 60 anos. Ou algo máis, sí, eu vou quedarme aí, pero pode ser que algo máis. Despois, claro, queremos tamén chegarnos a xente máis nova, o sea, estamos facendo un traballo de ir ao instituto, levar os cartéis, pero claro, ainda non tivemos esa acollida, pois para a rapazada, ao mellor, pois bueno, eu creo que pouco a pouco pois chegaremos a eles. Non sei se xa está un pouco desacostumbrados do tema do cine, porque te iba a preguntar polas plataformas, neste mundo das plataformas, pois como animarías a xente a que siga indo ao cine? Que valor crees que aporta? Pois eu creo que o cine tamén é unha parte para ti, como decir, se estás traballando ou se estás estudando, pois de liberación, de un espazo onde poidas desconectar un pouco das redes, non? E deixarte levar polas pelis. E
e todo o colectivo que poida acoller, non? Entonces, pois, eu penso que iso, deixarte levar un pouco durante esas 2 horas que sea o filme, pois para poder despexar a mente. E a túa relación persoal co cine, como empezou, como a recordas? Pois eu, a verdade é que recordo moi ben, porque eu veño do eido un pouco cultural tamén, xa levo pois moitos anos no eido asociativo a nivel de socio de cultura, de baile, de festivais. Entonces, bueno, pois eu creo que tamén unha parte que fai falta, non? Pois a cultura sempre ten que estar aí, sabes? E entonces é unha forma tamén de, agora que está na Arousa, non? Pois que a cultura tamén vaya fora, non? Da propia illa. Entonces, todo o que sexa eido cultural sempre é enriquecedor. Sí, aparte que pode ser que só nos damos de conta pois en momentos como a pandemia ou así, que decimos, a cultura, que falta nos fai, que ben nos fai, non? Solo en momentos así somos conscientes. Eso é. Entonces, pois eu creo que a base tamén para poder achegarnos a todo o mundo. Está se me ocurrindo ahora, non sei se vai xente de fora da illa tamén a ver as películas. Sí. Cada vez estamos tendo, pois, eso, mellor acollemento, e aparte, bueno, as redes tamén fai moito, non? Claro. Está claro que estamos nun mundo digital. Entonces, pois, iso tamén fai que chegues a moita xente de fora da Arousa, da illa, vamos. Sí. E xa para ir acabando, pois non sei se tedes algún proxecto no que esteades traballando agora que me poidas adiantar ou en que cal é a próxima cousa que ides proxectar? Pois mira, agora estamos neste mes de febreiro vamos a proxectar un ciclo de México e, a ver, a longo prazo, pois a mellor facer un pequeno festival de verán, cinema ao aire libre. Ese é o camiño que estamos levando, non? Por agora estamos co tema ciclos ou pelis que poidan achegarnos ou que teñan interés por facer promoción ali na Arousa. E eso, agora como, pois, cando chegue o primeiro ano, pois a mellor facemos algo, sabes? Claro, algo polo aniversario. Algo polo aniversario, ¿no? Eso, sí. Claro, e o de cine de verán, pois supoño que ainda está moi... Sí, ainda estamos organizando, organizando, non queremos como adiantarnos a nada, non? Por agora, pois, o que vai rodando cada mes, de ciclos, de pelis que nos vayan achegando, e nada, pois, si ven algo, pois, maravilla. Perfecto. Bueno, pois deixámoslo aquí. Entonces, moitísimas gracias por vir hoxe ata aquí, Yanira. Gracias a ti por convidarnos. Sorte con todos os proxectos que teñades. Pois gracias a vos, e que nada, que estades convidadas a chegarvos hasta a Illa da Arousa os xoves das 8 da tarde no auditorio da illa. Perfecto. Pois moitísimas gracias. A vos. E gracias a vostedes por estar aí tamén. Vémonos na próxima entrevista.